Bueno, o que estamos a facer hoxe é unha viaxe, non? Vamos nos ensinar a nosa plantación de marihuana, estamos facendo un proxecto para optimizala, e a nosa marihuana hai que dicir que é totalmente legal. E terapéutica. Tamén. Hai que dicir que non ten riscos ningún, é dicir, é completamente saludable. Bueno, eso é un pouco mentira, porque os efectos secundarios da marihuana son a desorientación, a dificultade da fala, Pero que dices? os fallos da memoria, Que? os fallos da memoria, Que? De que estamos hablando? irritación das vías respiratorias e, por último, alteración na conducta. ¿Qué? ¿Perdona qué? ¡Esto! ¡Son mentiras! ¿Pero qué radio es esto? Las pruebas. ¿Pero por qué tantos números? Estos son números. Mira, chama, te quedas sin marihuana, ¿vale? No me estaría solamente. Ah, muy bien. Gústame moito. Pero mira, ahora falo ti igual. Pero non falo ti ahora todo igual, porque a mí esto non me sirve. Falo ti, por favor. Bueno, pois isto é a nosa plantación totalmente legal. Este é un abono sintético moi boa calidade. E nada, isto totalmente recomendable. Está demasiado así. Chamase Aqualab, un sistema de monitorización ambiental con Arduino, co cal podemos facilitar o cuidado da nosa plantación, grazas aos sensores de humidade e temperatura que conectamos a unha placa Arduino. Os datos mostranse nun display e se a temperatura non é aceitada, acéndese un quecedor. Para poder levar a cabo o noso proxecto, contactamos cuns profesores da Universidade de Lugo, Javier, Jorge e Miguel Anxo, os cales nos axudaron a montar todo o sistema de optimización para a nosa plantación. Así é, se non fora por a súa colaboración, non poderíamos ter acabado o noso proxecto en somente 2 días. Así é, que esperamos que todo vai ben e que demos grandes beneficios na nosa plantación legal, quería dicir, perdonad.